Benvidos e benvidas. Damos como comezo esta sesión extraordinaria e urxente convocada o día de hoxe. Eu quero, en primeiro lugar, agradecer a presencia dos membros da agrupación, de todos e cada unha de vos, porque sei que traballades, tendes outras ocupacións a moi gran parte das persoas que estáis aquí, e, por tanto, un esforzo extra a vosa presenza. Gustaríame comezar o pleno, bueno, primeiro xustificando a urxencia na necesidade de comunicar á Xunta de Galicia, ao Comité Clínico, ao subcomité que previsiblemente se vai a reunir mañán, pois a decisión que hoxe aquí podamos acordar e adoptar. Tamén dicir que isto non se trata dunha confrontación entre o Concello e o dito comité. Dime. Ah, sí, bueno, perfecto. Antes de nada, antes de seguir, vamos a aprobar a urxencia de sesión. Votos a favor da urxencia, votos en contra, tres votos en contra e apróbase con 8 votos a favor e tres votos en contra. Sí. Nosotros queremos explicar un pouco pero non sei se ahora despois non sei Mellor. Bueno, buenos días. Nosotros votamos en contra de la urgencia porque entendemos que después de haber firmado la declaración el martes pasado, en el sentido de que la hemos firmado de apoyo y la solicitud a la Xunta del Comité Clínico de suavizar las circunstancias en las que nos encontramos, entendemos que, y después de la conversación que parece que ayer tuvo la alcaldía con el consellero de Sanidad, donde supongo que le habrán dado las explicaciones oportunas, como él así nos ha transmitido vía WhatsApp, pues entendemos que reiterar lo mismo casi que hemos reiterado el otro día, con las expectativas puestas en que mañana, gracias a la flexibilidad de la Xunta de Galicia y de su comité, de esa reunión especial que van a tener casi para tratar las circunstancias de nuestro municipio, no requería la urgencia de este pleno. Y más cuando ya, yo, evidentemente de ese criterio entiendo que una convocatoria que te firmas 3 minutos antes, creo que las cosas no deben de procederse de esa manera. Creo que no es el procedimiento adecuado, que recibamos la notificación yo a las 11:16, mis compañeras incluso más tarde, independientemente que estuviéramos advertidos previamente por WhatsApp. Pero creo que las formas son también importantes, porque hace que gente que podía estar aquí, que gustaría estar, pues no pueda participar de este pleno. Ben, de acordo. Eu estou de acordo no que acaba de decir, pero ao pleno extraordinario urxente pois ten estes condicionantes e a veces hai que facelo incluso con menos tempo, como se ten pasado neste concello. Nos gustaría ter tido máis tempo para preparar a proposta, para poder enviarllas, para poder ter a convocatoria feita a tempo, pero é que desde o día de onte a hoxe pois non hubo tempo material para facelo porque o día a día do concello sigue funcionando. Sigue funcionando e hai que atender todas as demais cousas e a maiores hai que preparar as propostas da alcaldía e facelo con tempo. Sobre a primeira parte da intervención, pois bueno, é discutible, non, a necesidade. Nós entendemos que o pleno era necesario porque a corporación é o órgano donde realmente as decisións máis importantes se deben de traer e temos hoxe unha convocatoria na rúa dunha concentración, temos o sector da hostelería e outros comercios, outros servizos afectados que demandan este apoio e que sinten e queren sentirse respaldados pola corporación do seu concello e, polo tanto, nos decidimos darlle adiante a este pleno. Decía que non se trata dunha confrontación entre este concello e o comité clínico, nin a Consellería de Sanidade, nin o Goberno da Xunta de Galicia, nin moito menos. Así quedou claro onte na conversa da que falaba o portavoz do Partido Popular entre esta alcaldía e o conselleiro, no que el tamén quixo facer fincapé neso, e polo tanto nós así o aceptamos e ningún membro deste goberno públicamente se manifestou afirmando semellante cousa, nin que exista ningún trato discriminatorio ao noso concello por razóns políticas e nin ningunha outra índole. Si consideramos que, como se recolle na proposta da alcaldía, as medidas deben de cambiar nunha situación na que as condicións sanitarias son completamente diferentes a finais do ano 2020 e principios do 2021, aqueles meses nos que máis a poboación sufriu. Tamén quero transmitir desde aquí os ánimos a toda a ciudadanía en xeral e particularmente a esos negocios, a esos comercios, a esas instalacións, servicios que decimos se ven máis duramente afectados, pero realmente se palpa perfectamente na sociedade que a situación de fartazgo, de indignación,. Non podía esta corporación, non podía este goberno, non podía esta alcaldía permanecer de costas a ese clamor social que obligaba a convocar esta sesión plenaria. Pero tampouco quero esquecerme desas persoas que sufriron máis directamente a enfermidade, algunhas pois tiveron a coste da súa vida e outras pois con secuelas incluso e pasando a enfermidade con dificultades, así como outras o pasan sin apenas notalo. Sabemos perfectamente como funciona o COVID xa no corpo das persoas por toda a información que temos. Por lo tanto, tamén pois a nosa solidaridade e a nosa noso cariño, o noso acompañamento a esas persoas que máis sufriron na pandemia. Dito todo isto, a proposta céntrase máis ou menos no que xa foi. Sí. A proposta, a ver. Sí, repasamos. Sí. Ben, pasamos ao punto segundo, que é proposta, e sin emenda, adiante. Portavoz este, no, sí. Tenemos unha serie de ratas que hoy por alguna. Ben, vamos a comenzar o debate. Posible que tengamos que facer un receso para valorar a emenda, pero vamos a escoitar antes tamén as explicacións do Partido Popular. Ben, como dicía, a proposta da alcaldía, os argumentos xa son coñecidos, son pois, un pouco facer sentirse aquí, facer partícipe a toda a ciudadanía, toda a corporación desa situación que damos esa situación que temos hoxe en día, na que se está aplicando un nivel de restricción ao noso concello que se cadra non é o apropiado, por xa fai días que estamos dentro dos niveis de incidencia acumulada que nos situarían ou ben en restricción alta ou ben en restricción media, ou se xa incluso a 7 días estamos en nivel de restricción media baixa, e polo tanto queremos que esos criterios sexan máis claros. Sabemos os que nos explicou o conselleiro, sabemos os que publican no DOGA, que son, na verdade, creo que os máis detallados que se deron ata agora no DOGA no peche de ningún concello, o cal é de agradecer ese esforzo, pero estamos nun momento tan avanzado xa no que a vacinación está en marcha, a situación da pandemia é moito máis favorable e no que a ciudadanía pois, necesita ese cansancio que do que falamos antes destas medidas, necesita unhas explicacións máis claras e que esos criterios sexan máis obxectivos posibles, dentro da subxectividade que é necesaria, porque sabemos que a variabilidade que se dá entre todos os concellos de Galicia é tremenda e cada situación é diferente, pero nesta situación nós consideramos que a xente debe de saber máis claramente cales son as súas expectativas de futuro para saber cando pode baixar de nivel, en que risco están para subir, e que non sexa de maneira tan arbitraria como a xente o percibe, non? Estar demasiado tempo xa en niveis de incidencia que nos sitúan noutro diferente. Tamén queremos reclamar que se teña en conta esta situación moi claramente nos vindeiros meses, a situación que viviron concellos como a Pobra, na que se encadenaron varios niveis de restricción máxima, varios períodos de peche total, e que, polo tanto, deben de terse en conta á hora de diseñar calquer tipo de axudas. E, en principio, esos son os tres puntos nos que. Nos que se basa a proposta. O primeiro tamén incide no que se debe de revisar esas medidas que se aplican en cada nivel, porque, como decimos, non estamos na incidencia, non estamos na situación dos meses máis donde a pandemia se fixo máis patente, e, polo tanto, convén suavizar esas medidas, convén revisalas, convén que ningún sector económico se vexa tan gravemente afectado como se ve a hostelería e outros semellantes, e que, polo tanto, teña sempre a opción de poder desenvolver o seu traballo, máxime cando continuamente se incrementan as medidas de prevención que teñen que poñer nos seus negocios, nos seus establecementos, sen embargo, sempre se recurre ao seu peche. Entendendo perfectamente que é un dos lugares de situación de risco, pero sabemos perfectamente que non é o único, e, sin embargo, é o que preferentemente se pecha, xunto con outros, que tamén o sabemos, como o sector da cultura, dos espectáculos, dos concertos, as estacións de feira, que tamén se viron e se ven moi afectados e afectadas. Ben, a partir de agora vou a dar a palabra ás portavoces e ao portavoz dos diferentes partidos para que amosen, pois, a súa opinión sobre a proposta da alcaldía, sobre a situación. Ten a palabra en primeiro lugar, en orden de presentación na corporación, a concelleira do PSOE. Ben, bos días. Bueno, pois en base á información que recibimos onte, agradecemos toda a información recibida, pero non a compartimos. A nós parécenos unha xustificación da súa decisión. Sabemos que é complicado, que non é fácil, que son situacións moi difíciles para todos os concellos, pero non compartimos que sigamos tendo as mismas medidas a día de hoxe. Aparte dos datos, da melloría que vamos tendo de todas as explicacións que nos dan, a estas alturas da pandemia, o que creemos é que temos que ter outras solucións. Temos o Concello da Pobra pechado e con iso pecha a hostelería, pero tamén moitas variantes de negocios que temos, que están sufrindo as consecuencias deste peche, como é o pequeno comercio, os minoristas autónomos, estabelecementos que ofrecen e garanten oferta de atención ao público. Con estas medidas a economía deste pobo non se pode soster, están asfixiados e vemos como se rebaixan medidas, pero en cambio na hostelería se siguen endurecendo. Podemos ir a comprar, ir ao súper, ir á escola, facer unha vida prácticamente normal e en cambio non podemos ir a tomar un café a un bar, donde sempre se lle exixen moitísimas máis medidas. Pedimos novas medidas para esta nova situación, porque xa non estamos no ano pasado. Xa levamos un ano e pico de pandemia e creemos que as medidas siguen sendo as mesmas, cando a situación non o é. Con respecto ao que nos din das explicacións da nosa comarca, eu creo que a Pobra non ten que pagar ningunha situación de que si Ribeira, si Boiro e que se a comarca do Barbanza vai mellor ou peor. O que si sabemos é que a economía da Pobra está sufrindo e pedimos unha seriedade na toma de decisións do comité, porque nós fomos un concello que sempre respetamos moitísimo a ese comité, incluso adiantándonos a tomar medidas moi drásticas para o sector cultural, deportivo, dos traballadores, todo o que estaba na nosa man se cerraron museos, se cerraron bibliotecas, pero ahora consideramos que non estamos nese momento, que hai que buscar outras solucións. A situación hospitalaria é boa, según nos din, a vacunación está indo ben, pois se habrá que facer máis cribados, máis rastrexadores, plans de trazabilidade, pero o comité clínico ten que facer outro tipo de medidas. Falamos de que este tipo de medidas afecta de maneira moi grave ao noso tecido económico da Pobra do Caramiñal. E nós, como goberno, creo que temos o deber de defender que non estamos de acordo con este peche e con estes datos que estamos tendo. Ten a palabra o portavoz do BNG. Bo día. Bueno, nós, en primeiro lugar, decir que como BNG e como parte deste goberno, pois sí entendemos a urxencia da celebración deste pleno polos motivos xa que expuxeron aquí os meus compañeiros. E matizar varias cousas. A urxencia é por diferentes motivos, pois porque hai sectores que económicamente se están asfixiando, sectores económicos que están pechados. Porque hai un agotamento físico e psíquico de toda a cidadanía e, como concelleira aos servicios sociais, é preocupante o aumento que hai de casos de problemas de saúde mental, incluso en adolescentes e nenos. Polo tanto, nós sí creemos que é urxente mudar a situación que estamos debatindo neste momento, que é o peche perimetral e o peche do sector de como pode ser hostelería no Concello da Pobra do Caramiñal. Xa o dixo a compañeira do PSOE que a situación non é a mesma, a situación epidemiolóxica non é a mesma, e aí hai datos obxectivos, estamos baixando, non hai colapso do que é o sistema sanitario, se están facendo maiores cribados, a veciñanza, hai moito máis veciños que están vacinados e, polo tanto, consideramos que as circunstancias, ao ser distintas, non se pode estar aplicando as mesmas medidas. E aparte, bueno, a nós nos gusta ser moi prácticos e vemos que pasar a aplicar outras medidas pois non ten consecuencias negativas e temos a mostra neste goberno. Este goberno demostrou moitísima responsabilidade á hora de enfrentarse á pandemia do COVID. Como xa se dixo, antes incluso de que o Comité Clínico tomara medidas, nós tomamos medidas pechando todas as instalacións e que eran competencia nosa para que non se producira o contaxio entre os nosos veciños. E, en cambio, neste momento, nós non pechamos as instalacións, porque consideramos que as circunstancias eran distintas e se amosou que non se aumentou casos, senón que se está baixando. Hai un estricto cumprimento de todo o protocolo. Polo tanto, consideramos que é preciso que nos baixen de nivel e que levanten o que é o peche do Concello. Non sei se a emenda podemos debatir agora ou se debate despois. E con respecto á emenda, o que non entendemos, vamos a ver, está claro que a urxencia vén dada pola situación concreta do noso concello, cousa que o PP non a entende porque votou en contra da urxencia, e despois nos vén cunha emenda que é xeral, donde non estamos debatindo sobre a circunstancia do noso concello, sino que estamos debatindo sobre medidas que tomou o Estado con respecto á situación actual. E que sí, estamos de acordo que son medidas que haberá que debatir, co sector, cas comunidades e con outras formacións políticas, pero que consideramos que neste momento e nesta, concretamente, proposta da alcaldía por parte do BNG non lle vemos cabida. A palabra o portavoz do Partido Popular. Bien, bueno. Yo sigo reiterándome, al final, creo que todos estamos preocupados por el sector hostelero, el sector comercial y el resto de los sectores que se ven afectados por las consecuencias de la crisis sanitaria que tenemos. Pero creo que también que no debemos de perder el foco de lo que es lo importante, que es la crisis sanitaria que tenemos. La realidad es que ayer han fallecido cerca de 70 personas. Gracias, en fin, no gracias, sino que oye, es un drama, supongo, para todas las personas y esas familias que le ha tocado vivir esa situación. Creo que, oye, gracias, no ha sido nadie conocido de nuestro municipio, pero bueno, en alguna ocasión lo ha sido y creo que hay que, eso, como bien decía el alcalde, recordarlos y darle nuestro gran apoyo, cariño y comprensión. Creo que las medidas se toman en ese sentido, en garantizar el tema sanitario. A veces nos gustarán o no nos gustarán, implicarán limitaciones que son difíciles y sobre todo, como todos sabemos, pues eso, después de tanto tiempo y agotamiento, tanto físico como económico, como social. Pero la realidad es la que es. La realidad es que hoy en nuestro municipio en el mes de abril estuvo confinado, porque tuvimos uno o varios brotes. Tardamos 20 y pico días en poder volver a recuperar cierta normalidad. Y la realidad es que en 20 días de mayo hemos tenido otra vez esta situación. La realidad es que creo que somos de los municipios de Galicia que ha tenido más incidencias o más cierres perimetrales por distintas factores. Es decir, yo no creo que haya que... No es un tema de buscar culpables, unos lo dicen que es por la situación geográfica, por la movilidad de las personas, por el tipo de industria que tenemos que tiene mucha mano de obra, por, oye, distintas, supongo, distintos factores que casi creo que nadie ha sido capaz de concretar y con lo que tampoco es un tema de buscar el motivo o no el motivo. Creo que todos coincidimos en la necesidad de ir cambiando y evolucionando. Creo que el paso del tiempo nos ha ido dando una visión distinta de muchos factores y creo que también las medidas que se han ido adoptando han conseguido mejorar distintos parámetros que nos llevan a pensar que las cosas tienen que Publicidad Libre, y variándolas y, oye, adaptándolas a la nueva realidad. Por eso el martes, cuando también de forma prematura, de forma, bueno, precipitada, se nos pide firmar una declaración en ese sentido, pues oye, después de estudiarla de las vueltas, pues miren, eso, casi porque el premio, el tiempo apuraba y queríamos, me supongo que notificarle al comité clínico, que creo que era el motivo de hacerlo, aparte de dar una respuesta a la ciudadanía, o que los sectores me supongo que estarían intranquilos o querrían un apoyo explícito en ese sentido, pues oye, nosotros le hemos apoyado. Y seguiremos apoyando todas aquellas medidas que son importantes y que entendemos que son lógicas y que entendemos que sean buenas para la hostelería y para los distintos sectores. Pues siempre creo que lo focalizamos en la hostelería y hay más sectores afectados en toda esta crisis. Pero creo que no debemos de perder la realidad. Tenemos un comité clínico formado por especialistas que yo creo que no soy quien para juzgar los parámetros o su criterio, porque para eso son especialistas en las distintas materias que lo componen, creo que es conocido, y creo que nosotros, yo al menos, y creo que con toda la humildad del mundo, ninguno de los que estamos aquí presentes tenemos la suficiente capacidad técnica para establecer los criterios que hay que, sí, sugerir la suavización o la modificación, pero establecer criterios o lo que ustedes ponen en el último párrafo de la primera página creo que es demasiado atrevimiento y formalismo. Yo creo, es más, yo propondría que ese párrafo se elimine de la propuesta porque creo que es demasiada arrogancia. ¿Qué parágrafo, perdón? El último párrafo de la primera página. Donde, oye, incluso, digamos, afirmar que no es momento para perderse explicaciones científicas. Creo que si algo es importante es tener un criterio científico que nos sirva para manejar la información. Ahora, si lo que queremos es que los criterios... Bueno, oiga, yo creo que lo importante son los criterios científicos. Usted priorizará los criterios políticos y otros priorizarán otros. Yo creo que el mayor éxito de todas estas circunstancias es confiar en los criterios científicos que, oye, de forma, me supongo que honesta, lo más justa posible y sin ánimo, creo yo, y creo que la prueba está en las conclusiones que habrá sacado el alcalde ayer de la conversación que ha tenido con el consellero. No ha habido nunca ningún ánimo ni de animadversión, ni de perjudicar a nadie, en este caso a nuestro municipio, pero creo que en ningún caso a ningún municipio, ni ninguna actividad, ni ningún vecino de la comunidad autónoma y tampoco de España. Bien, dicho esto, decir, oye, entendemos eso, pues que las circunstancias han variado y que debemos variarlas. El establecer las propuestas creo que no es competencia nuestra. Sinceramente, seguimos manifestando que creemos que no es lo importante, y sí que es importante incidir en muchas cosas, pero yo creo que hay que incidir en todas. Antes decían ustedes los cribados, las vacunas, pero sí que es cierto una realidad. En 3 meses hemos pasado un confinamiento, una apertura, un nuevo confinamiento. Creo que es algo que tenemos que ver. Sin querer focalizar en ninguna culpabilidad en nadie, ni ningún sector, ni ningún estrato poblacional, ni nada. Pero sí que es cierto que algo ocurre. Y que sí que es cierto que cuando se ha llamado a la gente a hacer un cribado a un determinado sector poblacional, porque se entendía, me supongo, los profesionales, que era donde podía estar el foco o los focos distintos de tal, solo ha acudido la mitad de la población convocada. Sí que es cierto que se convoca a la gente a vacunar y, oiga, todos ejerciendo su libertad, porque, oiga, ante todo, todo el mundo tiene libertad de ir al cribado o ir a la vacunación, pero el porcentaje de vacunación tampoco no es el deseable. Creo que desde todas las instituciones, incluso desde todos los ámbitos, desde el particular, el empresarial, el social, el político, el que queramos, hay que instar a la gente que, oiga, dentro de la libertad que tienen por ejercer sus derechos, también, oiga, tengan en consideración la solidaridad que supone para distintas actividades y distintos negocios que pueden tener repercusiones de no hacer las cosas que a lo mejor, oye, sería aconsejable hacer, incluso a veces renunciando a tu propio derecho individual. Dicho todo esto, me entiendo, nosotros estamos de acuerdo con la propuesta, estamos de acuerdo con el sector, creemos que las cosas hay que modificarlas, igual que se están barajando nuevas modificaciones, pues, sobre el tema de las mascarillas, el tema del número de personas en las convivencias. Creo que todo eso va evolucionando ahora. A día de hoy las normas son las que son. Creo que nos han confinado porque hemos dado unos valores donde unos parámetros que son objetivos que tenía que ser. Es cierto que oye, llevamos 2 días bajando, incluso hoy pues es una bajada muy significativa, pero también creo que es cierto lo que ha manifestado la administración. Es que desde el principio no se nos ha bajado antes por el tema de Por el tema de prevención, que otros casos donde se bajó y se cometió y se han dado cuenta de que, oye, fue erróneo porque después las consecuencias fueron peores. Creo que hay que valorar y sobre todo sopesar mucho, mucho el tema de que estamos en junio. Tanto me supongo que a la hostelería la repercusión es mucho más importante que en abril o mucho más importante que el año pasado, pero creo que lo que hay que salvaguardar sobre todo es julio y agosto. Y a veces habrá que tomar decisiones que no sean populares, que no sean del gusto y del agrado de muchos, pero creo que hay que salvar, porque ojalá no ocurra nada, pero como tengamos un nuevo brote en julio y agosto, oye, Y ten que ir rotando, sí, 8 minutos. Bueno, entonces, eso, nosotros apoyamos esas iniciativas, como lo hicimos el antes de ayer en la propuesta que se nos han planteado, porque entendemos que es lógico, aunque discrepemos en las formas, discrepamos igual en la propuesta de la alcaldía, en el párrafo que solicitamos que se elimine. Y bueno, hemos presentado una enmienda donde... ¿Puedo leer? La enmienda, sí. Donde se modifican los acuerdos a adoptar, que es lo que propone por parte de la alcaldía es, y perdón, en el primero instar a la Xunta de Galicia que habilite nuevas líneas de ayudas, y nosotros lo que proponemos es que se sustituya por instar a todas las administraciones públicas, la local, la provincial, la autonómica y la estatal, a que establezcan líneas de ayudas a todo el sector en el mismo sentido del párrafo. Y ya que estamos tan preocupados, y creo que es importante estarlo, pues por el sector de la hostelería, por las circunstancias económicas que han atravesado, que están atravesando y pues que atravesarán ante la aprobación el día de ayer por parte del Gobierno de España de las nuevas medidas de hostelería que van a regir, aunque no sean consensuadas ni con todas las comunidades autónomas ni con el sector, en cuanto a las capacidades de uso y los horarios hasta en teoría y como pronto el 14 de agosto, cuando ellos interpretan que va a estar vacunado el 70% de la población, aunque bueno, todos los datos hasta ahora nos indican que nunca hemos ido cumpliendo las expectativas que tenemos y que eso con la repercusión económica que va a tener el sector en unos 2 meses que pueden ser que son los más importantes para ellos, para salvaguardar la economía de todo el año, entendemos que debemos, en apoyo del mismo hostelería, mostrar nuestro rechazo a dichas medidas aprobadas ayer y que las mismas sean consensuadas con todas las comunidades autónomas y con todos los sectores, con el sector y los representantes del sector de la hostelería. De acordo, ten a palabra, por favor, de Nos Pobra. Bueno, bos días. Bueno, antes de nada, creo que debemos felicitarnos porque toda a corporación foi capaz tanto de aprobar pois ese escrito que se presentou pois a declaración institucional. Creo que a hostelería e todos os sectores económicos do noso concello pois están moi tranquilos, sobre todo de ver esa unidade nun tema tan importante como é este. Por outro lado, insistir en algo que xa se dixo aquí, pero creo que é moi importante, que estar aquí hoxe é novamente un acto de responsabilidade, unha responsabilidade con respecto ao que é pois esta crise sanitaria que tamén é económica, pois levamos desde o principio da pandemia pois intentando pois levar a cabo, non? Sempre estivemos, como se dixo xa aquí, pois querendo buscar a mellor solución para o noso concello. Cando houbo que pechar todo tipo de instalación se fixo, cando houbo que pechar o mercado municipal se fixo, cando houbo que levalo a un lugar donde pois se puidera controlar mellor as posibilidades de contagio, ás veces incluso en contra do sector, o fixemos porque creíamos que era un acto de responsabilidade. Hoxe en día a situación é moi diferente, non porque non haxa casos, evidentemente todavía temos contaxios, temos 29, creo que a día de hoxe, e evidentemente é un problema que temos aí, sabemos que en calquera momento pode dar lugar a un novo gromo, pero temos un problema que é importantísimo e grandísimo de cara ao desenvolvemento económico do noso concello. No mes de xuño, un mes importantísimo para a hostelería, porque é un mes de bo tempo, un mes onde funcionan as terrazas, cunha incidencia acumulada que vai decrecendo, pois nos sorprende o Comité Clínico e o Goberno de Galicia dicindo que temos que pechar a partir do día 5 de xuño unha semana máis, que. que o que pasou e o que dou lugar a este pleno extraordinario. Por eso e urxente, por eso é tan urxente e extraordinario, porque o que queremos é manifestar desde este pleno e co apoio de toda a hostelería e de todos os sectores económicos que están aquí implicados, porque o comercio está implicado e a gran maioría da cidadanía tamén, que consideramos que non é momento de pechar o noso concello e de pechar un sector que a partir deste mes, incluso do mes de maio, empeza a traballar para todo o ano, porque non traballa para un mes, traballa para todo o ano. Entonces, o golpe que se está dando á hostelería é moi grande. Por eso, o que pedimos da Xunta e do Comité é certo grado de sensibilidade. Claro que é certo que hai que ter criterios obxectivos, que é o que pon, por certo, non sei exactamente a que se refería, porque aquí o que pon a continuación do párrafo que vostede leu di, pero dado que existen algúns criterios puramente obxectivos, como son as incidencias acumuladas a 13 e 14 días, deberían ser estes os preferentes á hora de determinar en que nivel se sitúa cada concello. Do que se fala aquí é ter en conta precisamente eses datos obxectivos. Durante todos estes meses, este concello, e especialmente o alcalde deste concello desde as súas redes sociais, intentou facer unha labor de pedagoxía que foi diaria, acercou a toda a cidadanía, a toda a xente desta vila, o que significaba a pandemia e os datos da pandemia. A xente foi aprendendo e fomos todos coñecendo a través dos datos que este alcalde presenta sempre en contacto co Sergas, sempre en contacto co Sergas, sempre coa información actualizada, nos foi explicando a importancia e como eses datos iban a ter unha incidencia no noso concello. De feito, pois, máis ou menos tiñamos claro en que nivel de restriccións podíamos ter. É certo que coa incidencia acumulada baixando, a xente, unha vez que sabe realmente como funcionan estes datos, pois nos quedamos totalmente desconcertados e entendemos que é un mazazo, un golpe enorme que se lle dá ao noso concello, e non decimos que sexa algo que se faga porque sexa pobra, pero é algo que para nós se fai evidente, que hai un certo grado de pouca sensibilidade, non?, con respecto á nosa situación. Somos un concello, unha vila pequena, entre dúas vilas máis grandes, donde, como sabemos, e o di a propia consellería, hai certo grado de interrelación que ademais, aínda que esteamos pechados, se sigue dando, porque uns e outros traballamos en empresas donde, bueno, pois traballa toda a comarca. Entonces, ese peche nunha incidencia baixa que ademais está dentro do rexistro de non ter que estar na restricción máis alta, non? En incidencia acumulada 7 días, se fai incomprensible. De aí esta unidade tan importante da nosa vila, de aí que vostedes, penso eu, o Partido Popular estea aquí e que todos esteamos aquí solicitando que se cambien as medidas e que o venres definitivamente pois se nos dea a oportunidade ao Concello da Pobra a seguir traballando. Acaban de anunciar? Sí, a Voz de Galicia. A Voz de Galicia non é a portavoz. Pois que non é o portavoz da Xunta. Pois entonces sería un mazazo enorme, porque estaríamos falando dun mes de xuño importantísimo para o Concello da Pobra, importantísimo, perdón, para a nosa economía. Estar pechado é un golpe que desgraciadamente pode ser irreversible, polo menos a corto plazo. Ben, moi brevemente, porque creo que tamén está moi ben que os membros da corporación que así o desexen se incorporen á concentración. Vamos a ver, cando digo perderse en explicacións científicas non quero dicir que as desprecie ni moitísimo menos. Perderse quere dicir cando das moitas máis das que son precisas para xustificar a túa decisión. Eso que quere dicir. E se utiliza moitísimas veces no mundo científico para xustificar decisións e a veces pois, nos falan de porcentaxes de menos de 65, cando sabemos que entre de menos de 14 casi non ten incidencia, etcétera, para xustificar unha decisión. Pero bueno, aínda así, na miña intervención inicial agradecín que se deran esas explicacións no DOGA e tamén as que dou o conselleiro. Estamos falando dunha decisión que é máis técnica que sanitaria, porque ten que ver co tempo no que se reúne o comité clínico e co momento no que poden tomar as decisións e co feito de que temos que estar obrigatoriamente 7 días ou 10 en restricción máxima. A explicación que me daba o conselleiro é que é o que veñen facendo sempre. Bueno, pois eu lle pido que non fagan o que fan sempre, porque ca Pobra Fixeron cousas que non facían sempre, como foi, por exemplo, cando se nos declarou o nivel de restricción máxima que se aplicaba o venres e o día seguinte adiantaron o xoves. Foi o único concello co que fixeron algo semellante. Polo tanto, están en disposición de que isto é excepcional, porque se vai dar a circunstancia de que se non se reúne o comité o venres e temos que esperar o martes, podemos chegar ao martes nuns niveis ridículos, ínfimos, para estar nesta situación. Esperemos que sexa así. Si hai un rebrote, pois que se reúnan e que nos volvan a subir. Pero non, ou por si acaso, neste caso, valga a redundancia, non vale. Sobre a emenda, eu sinto moito dicir, eu non creo que, creo que compartimos todos, non sei o BNG, non sei o Partido Socialista, pero nós por ahora non temos falado desta medida, eu a descoñezo en profundidade, entonces resulta bastante difícil aceptar esta emenda cando, como decía, cando, como decía a portavoz do BNG, nos estamos centrando moito no noso concello e non nunha decisión a nivel tan global. Polo tanto, si teñen a ben, retiramos ese punto e eu creo que sí podemos admitir o primeiro. Non sei que lle parece. O primeiro de instar a todas as administracións a que se habiliten domicilios das persoas. Non sei se podemos por esto. Si non, Teríamos que emendar, claro, no, desde... Bueno, pois entonces procedemos a votar emenda. Votos a favor da emenda. Votos... No, hoxe non vamos a facer segundo turno. Votos en contra. O reglamento é unha opción, non é obligatorio. E aparte é que son as 12:15, si non, saben que non habría problema en... Sí. No, é que si hubiera tempo non habría problema. Non se incluiu a emenda, a ver, non discutamos agora, No, por yo favor. creo que el procedimiento es el procedimiento. Ahora, si ustedes convocan una hora determinada para hacer algo de una hora determinada, no es culpa de los demás. Yo estoy preguntando si el procedimiento lo contempla o no lo Nós contempla. consideramos que a alcaldía en todo momento. Ben, un momento. A ver, solicita segundo turno de intervención. Ben, por favor, solicito aos portavoces que non interveñan e deixemos que o portavoz traballe. Eu interveño. Sí, son as Foi 12:15. un minuto, eh? Son as 12:15. Ten a palabra primeiro o portavoz socialista. Moi brevemente. Sí, por favor, sí. Moi brevemente, estamos falando da Pobra do Caramiñal, non do Estado. Estamos falando de que coñecían a urxencia, porque levamos toda a semana falando desto, e é o mesmo prácticamente que o escrito, o sea que non nos vale o voso voto en contra e de que non coñecíades a proposta. Portavoz do BNG. Eu nos mesmos termos. Eu considero que hai debate para moito, porque aparte se escoitaron aquí argumentacións moi demagóxicas para xustificar unha decisión de ca que nós non estamos de acordo, e neste momento que estamos falando é do peche da Pobra do Caramiñal. Non vale sí pero non. Eso non vale. E temos que ser e tomar decisións valientes. Portavoz do Partido Popular. Bien, seguimos entendiendo que la moción que hemos traído afecta a la hostelería de nuestro municipio. Ustedes entienden que no, pues no tiene ningún problema, se votan en contra y se acabó. Es decir, eso es el tema. Seguimos manteniendo que el comité clínico lo que establece son criterios técnicos que gustarán, no gustarán, discreparemos, como se ve, o aceptaremos. Creo que lo que fundamenta y sobre todo ha quedado manifiesto incluso después del WhatsApp que ha tenido bien mandarnos el alcalde ayer a las 11 y pico de la noche, cuando la conversación fue anterior, pero bueno, no tendría tiempo. Lo que trasciende es que no hay ningún tipo de animadversión y que no hay ninguna voluntad. Si incluso, oye, el mismo felicita a Eloisa conforme, oye, trató de que suavizar, que hacerle llegar al comité clínico el tema. En cuanto a la pedagogía, me parece muy bien la pedagogía. Creo que las administraciones sí tienen que hacer pedagogía de las cosas, porque creo que también tienen que tener un orden. Pero, oye, yo puedo decir que a nosotros nos han notificado esto hace 10 minutos y, oiga, si a ustedes les parece mal, les parece mal. Pero miren, creo que tampoco lo que hay es que alarmar a la gente. Lo que no se pueden utilizar es ciertos canales de redes sociales, como hicieron el alcalde y hubo más de ustedes el otro día cuestionando el acuerdo, que si había que ir al Tribunal Superior de Justicia, y creo que ha quedado claro que al final los plazos son los que son, porque primero se consulta con el Tribunal Superior de Justicia para que no haya ninguna incidencia perversa contra nadie. Creo que esas cosas es lo que es. Pero bueno, oiga, ustedes son libres, es decir, si seguimos siendo conscientes y respaldamos la actuación del comité clínico, creemos que las cosas se hacen bien, independientemente de que solicitemos que los criterios cambien. Pero creo que lo que tiene que haber es un criterio. Lo que no podemos es hacer cambiarlo cuando nos viene bien y cuando no, también. Creo que primero que tiene que quedar claro que la administración... Bueno, perdón, yo les he permitido hablar a ustedes, ustedes podré hablar. Yo creo que queda claro que la administración no tiene ningún tipo de animadversión con nuestro municipio. Creo que eso lo han dejado ayer claro y es lo que ha dejado entrever el alcalde, tanto con el WhatsApp que nos ha remitido a todos a las 11 de la noche, como con las conversaciones que ha expuesto hoy. Y que creo que sí, que tenemos que mirar de cambiar los criterios, pero lo que hay es que respetarlos porque sobre todo todos esos criterios y decisiones van encaminados a una sola cosa, salvaguardar la sanidad y la mejora de nuestra sociedad, con las repercusiones que tiene. Nadie ha dicho, bueno, nadie ha dicho lo contrario, yo estoy diciendo esas cosas. Puedo decir lo contrario. Ben, solamente aclaro unha cousa, o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia refrenda as medidas a nivel xeral, non as que se aplican en concreto nun concello. Eso habría que verlo nun xulgado se realmente iban adiante ou non. Ben, votos a favor da emenda? Votos en contra? Votos entonces a favor da proposta da alcaldía tal como está presentada. E apróbase por unanimidade, levantamos a sesión e moitas grazas a todos e todas por asistir. Alberto. Oye, ahora ya.